Durante o século XV, a nobreza galega abusaba cada vez máis dos seus privilexios. Isto levou a que o pobo se erguera en armas contra os señores nas revoltas irmandiñas. A Coroa de Castela apoiou a Santa Irmandade, unha especie de milicia policial de xentes urbanas para combater a inseguridade provocada por bandidos e nobres. Pero o apoio da monarquía castelá á rebelión irmandiña tiña un límite claro. Os reis católicos desexaban acabar en Galicia coas fortalezas señoriais, símbolos do poder galego, pero non pretendían acabar co réxime señorial. Estas ruínas da Torre da Lanzada son testemunha das moitas fortalezas que derrubaron os irmandiños naquelas revoltas que apoiaron os monarcas de Castela. Pero como foi a derrota de Pardo de Cela que supuxo a posta da nobreza galega ao servizo da Coroa de Castela? Na fortaleza da Frouxeira, o mariscal Pardo de Cela leva xa 7 meses resistindo os ataques do exército enviado polos reis católicos. Ao mando das tropas castelás está o capitán Luís de Mudarra. Desde que comezou o asedio, perdeu xa demasiados homes aos pés da inexpugnable fortaleza. Pero o capitán non é o máximo responsable das operacións. El ten que informar periódicamente e renderlle contas ao gobernador e xustiza maior do Reino de Galicia, Fernando de Acuña. Este foi enviado a Galicia polos reis católicos cunha orde clara: acabar coa anarquía e insumisión da nobreza galega. Dentro da fortaleza da Frouxeira, o mariscal Pardo de Cela dirixe a defensa das posicións. Sabe que as forzas dos seus homes están xa moi mermadas. Pero hoxe chegoulle unha nova que lle fixo recuperar a esperanza. Na fortaleza veciña de Castrodouro agardan os reforzos. O mariscal deixa o mando das tropas a un dos seus homes de confianza, Cofano de Valadouro, e abandona a Frouxeira por unha das saídas segredas da fortaleza. A moral dos seus homes está xa moi debilitada e el mesmo sabe que se algo non cambia pronto, a derrota pode ser simplemente unha cuestión de tempo. Sen que se saiba como, o capitán Mudarra xa averiguou que o mariscal saiu para a fortaleza de Castrodouro e aproveita a súa ausencia para falar cos defensores da Frouxeira. Recibe o Cofano de Valadouro, o home a quen o mariscal lle confiou o mando. Mudarra ofrécelle o perdón para todos os seus homes a cambio de ceder a fortaleza, e por se a promesa non é suficiente, o capitán ofrécelle unha bolsa de moedas que acaba por decidir o que era o home de confianza de Pardo de Cela. O que lles acabamos de contar está basado nas historias e nas lendas que xiran arredor da figura do mariscal Pardo de Cela, que din que foi preso por unha traizón. Foi isto certo? Non o podemos asegurar, pero o que sí é certo é que unha vez abandonada a Frouxeira, as tropas dos reis católicos derrubaron pedra por pedra o castelo. Isto é todo o que queda daquela invencible fortaleza da Frouxeira. Pero, cal foi o final que tivo Pardo de Cela? O xuízo ao mariscal Pardo de Cela é atípico para un nobre do século XV. E iso sábeno ben os membros do tribunal, o bispo e, sobre todo, Luís de Mudarra, o home que o capturou. Todos eles recibiron unha orde de Fernando de Acuña, o gobernador e xustiza maior do Reino de Galicia, que tomou pola súa conta unha decisión que vai moito máis alá de todos os poderes que lle outorgaran os reis católicos. Mandou a xustizar o mariscal Pardo de Cela. Pardo de Cela é un nobre que foi nomeado mariscal de Castela polo rei Enrique IV. Ademais, está casado coa filla primoxénita do conde de Lemos e non pode ser tratado como a un vulgar malfeitor. O último que esperaba era a súa condena a morte. Estas cadeas, que se coñecen como Mariscala e que están expostas aquí no Museo Provincial de Lugo, foron empregadas para manter preso a Pardo de Cela. E este escudo, supostamente, procede da fortaleza da Frouxeira. A figura do Mariscal é moi controvertida. Que foi? Un mártir da patria ou unha víctima dos seus propios abusos? Dun xeito ou doutro, o proceso contra o Mariscal quedou na memoria do pobo por moitas razóns.
entre outras, polo comportamento que tivo a súa muller. Sabela de Castro Osorio, a muller de Pardo de Cela, non só é filla do conde de Lemos, tamén é curmá da raíña Isabel la Católica. Viaxou en persoa ata a corte de Castela para solicitarlles aos monarcas o indulto pro mariscal. Hoxe, 17 de decembro de 1483, está prevista executar a sentenza de morte contra o mariscal na Praza Maior de Mondoñedo. Pero ela aínda non volveu con resposta ninguna. Sabela conseguiu finalmente o indulto para o seu home. Xa está de volta ás portas da cidade de Mondoñedo, pero dous coengos están a agardala ao pé da ponte no lugar dos muiños. Teñen ordes claras de impedirlle o paso e entretéñena con toda caste de preguntas. Por moito que apele o indulto real non consegue liberarse dos coengos. Sabela sinte que as campás da catedral de Mondoñedo tocan a morte. Esta é a ponte que non puido cruzar a muller de Pardo de Cela aquel día de decembro de 1483. O tempo que perdeu aquí impediulle salvar a vida do mariscal. Mais de 5 séculos despois, esta ponte segue sendo coñecida como a Ponte do Pasatempo. Esta placa lembra a execución do mariscal Pardo de Cela nesta mesma praza en 1483. A súa figura ten unha dimensión simbólica que seguramente lle engade á realidade histórica algo de mito, pero o certo é que a súa morte, xunto coa de Pedro Madruga, marcaron a fin dunha época. Galicia pasou a estar gobernada por representantes da coroa de Castela e quedou sen poder propio e case sen mitos. Pero, que poder tiña aquel Fernando de Acuña? Fernando de Acuña, gobernador e xustiza maior do reino, podía deter e xulgar a calquera polos seus excesos e crimes, podía desterrar a persoas de calquera estado e condición, investigar nos rexistros dos escribáns, e podía tomar e derrubar calquera fortaleza que puidese causar inestabilidade en terras galegas. Exercía unhas facultades que non tiña ningún outro gobernador en ningún dos territorios da coroa de Castela. Este é o Hostal dos Reis Católicos na Praza do Obradoiro, en Santiago. Isabel e Fernando visitaron Galicia 3 anos despois da decapitación de Pardo de Cela, cando o reino xa estaba pacificado. Practicaranlle o que se chamou doma e castración das clases dirixentes galegas. Despois Galicia entrou durante o reino dos Austrias nos chamados séculos escuros, nos que perdeu o poder e a voz propia. Que nos quedou? Pois, basicamente, o noso patrimonio inmaterial, a voz e a cultura. Eses foron os piares básicos nos que se asentou o rexurdimento cultural e a toma de conciencia política.